Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Félix Álvarez Rodríguez é un escritor veciño de Louredo que pertence ao noso grupo cultural Nós, a xente do redor, e que habitualmente contribúe ao noso enriquecemento cultural con relatos de tipo etnográfico que nos axudan a entender mellor as nosas raíces. Hoxe, porei voz ao primeiro parágrafo do artigo que regálanos no número 14 da nosa revista, e que vos recomendo leades ata o final. Titúlase O cuco ven co San Benito, din no Rabiño. San Benito do Rabiño é unha parroquia rural ourensá, do arciprestado de Ribadavia dende 2013. A súa igrexa está baixo o patrocinio do abade de Negromanto, San Benito, e iso nótase xa dende a primeira ollada á fachada, pois sobre a porta maior hai unha imaxe do santo cunha mitra ao pé e un corvo con un pan ao lado. Santo milagreiro que trae moitos fieis e curiosos na contorna, póñeno como abogado contra as enfermedades da pel, especialmente das verrugas, pero non falta testemuño de quen lle atribuye a curación de males moi serios, como unha muller que dixo que pola súa intercesión curara dun cáncer. E isto foi hai uns poucos anos, 1997. Se lembrou ben quedando como ofrenda o encargo dunha copia da imaxe que sae en procesión nas festas e o seu traslado e colocación na madrileña poboación de Los Molinos, onde seguen a tributarlle rezos e festa ao día de hoxe. Gracias, Félix.